continuamos cos vídeos da escola e esta vez falamos da asignatura de acordeón, da cal eu son o encargado de levala. Xeralmente estas clases teñen lugar na aula número 2, aínda que na escola todas están acondicionadas para poder darlas en calquera. Actualmente hai máis de 20 alumnos desta especialidade chegados de todas partes de Galicia, a que veñen para mellorar tanto no acordeón cromático como no acordeón piano, así como formarse nos múltiples estilos que ofrece o instrumento. Actualmente, os alumnos que veñen aquí pois van desde os 5 anos ata os 72 en diferentes modalidades de clases, non? Hai clases tanto individuais como colectivas, se adaptándonos un pouco pois, os mellores intereses de cada un. Tales como mellorar un pouco de armonía ou a facer quizás a mellorar algún arranxo para algún dos grupos e é que, bueno, aquí desde a escola unha característica é que sempre tratamos de potenciar a creatividade de cada aluno ben sexa eso, con arranxos ou ben sexa incluso compoñendo temas ou sempre facéndolle partícipes, non? De facer algo máis, non? De crear, sobre todo. Levamos algún tempo implantando as clases por videoconferencia, non? Por xente que está de lonxe ou que é difícil achegarse aquí. Entón, as clases por Skype son unhas clases que tamén resultan moi ben. Tamén xuntamos nosos acordeos cas gaitas para formar unha banda que toque todos xuntos e aprender distintos aspectos, pois tales como estruturar un tema ou xogar cos diferentes timbres que teñemos instrumentos.
vos olvidedes de compartir e se vos gustou, suscribidevos a nosa canle de YouTube.